que está a punto de chegar. Javier dijo muy seguro que no, entonces en principio no se encuentra con él. Pero está... se puede chegar. Vamos a comenzar, por tanto, con o primeiro punto do día, que é dar conta dos escritos presentados polo concelleiro Francisco José Miguel Álvarez, o 15 de febrero, data do escrito 15 de febrero de 2018, con o registro de entrada 1549, o 15 de febrero de 2019, e o seguinte escrito, co mismo registro escrito, pero o registro se será entrada neste concello, o mismo día de 15 de febrero. Nestes escritos, que son os iguales, iguales, un deles vai dirigir a Secretaría Xeral e outra alcaldía, nos que Francisco José Miguel Álvarez encarga o concelleiro de a Corporación Municipal Concelleiro de Santa Coma como membro político municipal en Terra Galega declara que por razones diversas abandona o grupo político municipal en Terra Galega neste Concello de Santa Coma que ocurriu as pasadas eleccións municipales do ano 2015, pasando por lo tanto a condición de concelleiro non escrito da Corporación Municipal de Santa Coma. Dado que precisamente o escrito presentado polo noso compañeiro na corporación, vamos a alterar un poquinho a orden, entonces en vez de darnos a noso primeiro turno, se nos parece ben, digo, si queréis completar un pouco escrito, e logo seguimos co turno de palabra. Precisamente iba a decir eso, si ten a ben que estou a tomar razón, e logo despois... Sí, un problema. Bueno, bons días. A verdade que 15 de marzo, as 2:30 da tarde, foi unha decisión por coherencia política, por coherencia ética personal, dado que as estructuras dos partidos son piramidales, entonces parece ser que desde arriba hai cousas que non gustan, que non cooperan, que non son ben vistas. Estou falando de Terra Galega, non? Entonces vime abocado de unha forma unilateral e sin previsto a presentar os escritos de renuncia a formar parte do grupo de Terra Galega e pasarme ao grupo de concejales non escritos. É verdade que tamén teño que pedir disculpas aos meus compañeros por facer así e obligar a unha remodelación de todas as comisións pertinentes neste corto espacio de tempo que queda de legislatura. Pero, dado que se estaban a intentar decir unha reunión con os membros do grupo de Terra Galega, decir, o día 6 de unha semana antes, 6 de viernes, e quedamos, máis ou menos deron luz verde, para poder entre todos unificar o centro-dereita de Santa Coma e formar con outro partido, o Partido Popular, e todos na mesma cadena. Entonces, esas declaracións que fixe na radio, pois creo que non sentaron nada ben a Secretaría General do Partido, por noticias que salimos para posterior. Entonces, prácticamente recomendado, pero sabemos como son os partidos todos, isto é todo os que ben e que mal, entonces vime abocado a tomar esa decisión. Creo que fixen o que tiña que facer. Eu, antes deso, consultado tamén os compañeros que formamos cerca do grupo de xente que me reuní co Goberno Santander. Por tanto, me parece que fixe o correcto. Éticamente o correcto, para non ferir ningún tipo de sensibilidade na inscripción. Sí. Home, pois, non sei se é coherente ou non, pero usted precisamente nesas... todo o que lle digo non tome a título personal, estamos aquí con a crítica política e do que vamos a falar. Que non é unha crítica personal, vostede é libre de facer política, pero ten que escogar a súa obra política, non? Entón, vostede di que lle obliga o seu partido a dimitir, supoño que a señora Facal e a señora Cancela tamén, ou eles non son militantes, son maiores, non sei, supoño que non ten potestade sobre Terra Galega, pero Terra Galega sí pode decidir que non forman parte do seu grupo.
máis tempo sabía unha prensa que iba a pasar a formar parte do PP, pero mira, a súa incongruencia, señor Migueles, é que vostede, en fin, é un pouco fácil, vostede é moi voluble, por decirlo así, porque mire, di vostede que lle obligou o seu partido, pero do modo que lle obligou a dimitir. Pero tamén a pasar del grupo de non escrito. Bueno, sí, abandonar a Terra, sí, abandonar a Terra. Pero ao mesmo tempo, nesas manifestacións que fai vostede na radio e demais, ven a decir que vostede ven tendo conversacións con Diego Calvo, presidente do Partido Popular, dende tempo atrás, moito tempo atrás. É dicir, non tiña vostede que agardar. Se vostede estaba en conversacións con Diego Calvo, o máis honesto debería ser, mira, eu estou querendo ir ao PP, o máis honesto debería ser deixar o grupo de Terra Galega naquele momento, e así tamén os demais, porque vexo, porque non teñen vostedes compromisos do partido. Entón, se vostedes estaban negociando, non é unha cousa de última hora. É que, non sei por qué, a verdade, non sei por qué, porque se vostede non lle fixo caso ao partido todo este tempo, tampouco tiña por que facerlo agora, esperaba 2 meses máis e acaba coa sorpresa. Pero, bueno, mire, para non estendernos moito, voy a censurar un poquinho a súa forma de actuar, porque estamos ante un caso de transfugismo. Sí, estamos ante un caso de transfugismo. Entón, os partidos tradicionais teñen firmado un pacto de antitransfugismo. PSOE predomina no seu día, isto é do ano 1998, e foi renovado no 2000, no 2006 e tal. Entón, o pacto de antitransfugismo é decir que estes partidos firmantes deste pacto non van a admitir tránsfugas no seu partido. É dicir, Terra Galega supoño non ten firmado este pacto porque será posterior a esta parte. Supoño que Terra Galega non incumbe este pacto porque non o ten firmado, non sei se o asumo ou non. Pero o Partido Popular sí. O Partido Popular non debería admitir tránsfugas nas súas vidas. Entón, censuro a súa actitude, porque podese decir que non é tránsfuga. Pero, bueno, a señora Cancela xa foi antes. Claro, pois non sei. É dicir, eu vexo os máis de lado do PP que do seu propio partido. Non se fai, porque vexo a impresión que me dá que estamos todos desvinculados e cada un fai que lle dá gana. Pero, bueno, realmente, mire, vou de valorar esta legislatura. E mira, empezou vostede na campaña electoral dicindo que non ia pactar co PP. Bueno, acabou esa campaña electoral, vostede estaba negociando co PP e ao mesmo tempo despois, visto que non me deron o que quería, pois negociou co PSOE. Chegou un acordo co PSOE. En xullo, máis ou menos, do 2015, vostede integrouse no PSOE. Non se integrou. Sí, non se integrou. Matiz o que? A información estaba no matiz. Vostede, que quere dir matiz? Vostede formou parte do grupo de goberno, non? Co PSOE. Sí ou non? Entón, bueno, como as cousas non iban para onde vostede quería, pois, en novembro, decidiu vostede abandonar o goberno. Ben, ao parecer, xa había conversacións tamén naquele momento. Parece que vostedes chegaron a un acordo de facer a moción de censura, que de feito fixeron a moción de censura xusto 2 días despois de cumplir o seu primeiro ano, porque, entre outras cousas, no pacto antitransfugismo que impediría facer a moción de censura no primeiro ano e máis no último ano da legislatura. Entón, vostedes deixaron pasado 2 días porque as eleccións foron o 24 de maio de 2015 e vostedes fixeron a moción de censura o 26 de maio de 2016. É dicir, un ano e 2 días despois. Eso quere decir que vostedes estaban tamén negociando, ao parecer, que eso xa non sei, pero vostede dirá, alguén si mo corroborou, en certo modo, que ten que ter conocimiento deso. Ao parecer, vostedes habían chegado a un acordo, vostede, o Partido Popular, con conversacións con Diego Calvo, de que iban a repartirse a alcaldía o 50-50. É dicir, vostedes non se quedaron a no medio da señora Pose, e a no medio vostede. Vostede iniciaría a súa
en función de alcalde, en xaneiro de 2019. Ben, como non falamos da señora Pose, pois vostede teria que arreglar co partido. Pero o partido non é bueno da acta de concelleiro. Por lo tanto, Sugara non va a pasar. Ben, Sugara non va a pasar. Sí, a vostede puseron unha zanahoria diante, a vostede foi detrás da zanahoria. Iso é iso. E así mira para os lados. Entón, agora, encontras aquí, non sei se xa moi ben onde está, pero está nos non adscritos, é dicir, non pertenece a ningún lado neste momento. Por lo tanto, e digo ustedes que van a reeditar, a unificar, é unha ocasión única, digo ustedes na prensa que é unha ocasión única para unificar o centro de dereita da Santa Costa. E ademais que hai que estar orgulloso do LIN. Eu lín a súa bueno, lín, escoitei algo da súa intervención tamén, e di que hai que estar orgulloso de ser de dereitas. Que se carpeito por ser de dereitas. Non. Pero, onde está o seu partido, le pida que deixe ou que abandone o partido, porque está vostede nun partido que está defendendo a outro. Eso chamase deslealtade. Entón, señora Meijeires, vostedes din que van a acreditar aquela fusión do centro de dereita, a UFE, PP, e, home, vou dicir unha cousa, ás veces asuma o resto. Como dicir, nin vostede ou señora UFE, nin a señora Pose ou señor Toca. Non se está 12 ou 16 anos nunha alcaldía por casualidade. Está así porque a gobernar. Non vou a ser o defensor aquí do señor Toca. A xestión do señor Toca pareceme bastante mal. E ademais bastante prejudicial para Santa Comuna. Pero tería outras habilidades. Tería outras habilidades que den a ver. Entón, isto creo que para estar en política hai que ser un poquinho serio. Hai que ser un poquinho serio. Hai que ter uns principios, ir a política como uns principios ideológicos. E ter claro o que un quere ser. Porque se imos detrás da zanahoria e non miramos por lados, pois levamos para onde está a cara. Entón están xogando con nós. É iso que lle pasou a vostede. Estáse desacreditando. Desacreditouse. Desacreditouse claro desta legislatura. É sempre con vostede. Non me agrada nada que sea así. Pero realmente eu que estou contigo. Eu que estou contigo. Vostede nesta legislatura quedou totalmente desacreditado. Porque quixo ir detrás da zanahoria continuamente. En fin, a veces é mellor irse para casa que facer un pouquinho de ridículo. Vamos a ver, señor Caballo. Usted dixo que é un tema, por favor, porque é un tema de partido. Na Neira Vilas non lle decía, os memorias non labré. Dicía Balbino. Había dos personajes. Un era Balbino, o outro era Mano. Balbino decía que non era un señor era un Ikea. E a Mano paseaba por a día, que non había quen tosía. Por tanto, hai o dito galego de quen ves sendo, en función de quen veña sendo tes dereito ou non tes dereito. A crítica ou a non crítica. Moi ben, usted fala, correctamente. Vamos a entrar en partidos. Usted pediu que vamos a entrar. Usted solamente, usted dice, eu miro solamente a zanahoria. Non sei usted que mira. Que tamén hai que mirar por lados. Na opinión, Coruña. Vale? Do día 2 de febreiro. TEGA se integra en el PSOE porque hai unha coincidencia en el 99% de la ideología. No pasa nada. Nadie critica nada. Obvian todo. Aquí non pasa nada. En Arteixo.
onde van a integrar, a formar parte do Sol, da vista do Sol. Non teño ningún problema, é dicir, o Rosario conozco que pero é respeto, da mesma forma que era respeto. Eu non digo nada. Pero de que ano? De que ano fala usted? De que? De que ano? De que ano De fala? que ano? 2 de febrero de 2019. Bueno, a ver, entonces hai que mirar un poquinho pos lados, non é solamente mirar diferentes. Usted está mirando hacia mí, ¿no? Está me acusando do que... Eu de texto non me preocupo, que... Vale, pero eu estou falando... Señor, usted escoito un momentinho. Es decir, tal que quiere que sea la segunda de la lista, lleva en el mundo de la política desde el año 1999. Son casi 20 años, de los que primero formó parte del Partido Popular, después se marchó para incorporarse al proyecto de Tarragona y ahora vuelve al PSOE. Ahora va en el PSOE. Non pasa nada. Non critico nada, cada un que debe facer que a súa vida e que a súa ética, que a súa ideología, o que boamente entenda. Vale? E sempre creando proxectos de futuro. Vale? O mismo artículo, día 1, vale? Non Mendes. Outro caso, por exemplo, da nosa comarca, da nosa zona, non? Dicir, José Manuel Rodríguez Roque se integra na gestora del PP de Vimiana. Roque que pasou do PSOE a Terra Galega e pasa ao PP, non pasa absolutamente nada. Era si presenta pasa no grupo non escrito e non pasa nada. Eu devo ser un desgraciado. Eu devo ser do albino. Porque os outros, os monólogos, ninguén lle di nada. A mí parece un pouco... Sabe o que me está pasando? Que utilizamos a política para todo. Para todo non vale, Para todo hai que ter unha ética de persona. Vale? E respeto. Respeto hacia o que tes enfrente. Non todo é así. Non todo é verdura. Non todo é verdurería. Vale? As noticias hai que oílas de viva voz. E antes de opinar, todo é diferente. Hai que criticarse. Foi fácil? Non foi fácil tomar as decisións. Non son nada fácil moitas veces tomar decisións. A pesar de que usted parece que é fácil. Non son fáciles. E por iso tamén se someten os compañeiros. Vale? Moitas veces as cousas hai que falarnos cos compañeiros. De agrupación. Vale? E non é solamente la venga, tómate el dado, llévate el dado e aquí todo vale. Non. Todo vale non. Cada un ten a súa ética. Cada un ten a súa forma de ser. É de defenderse públicamente, É dicir, e se usted lle pareciu mal as declaracións que fixen na radio de Santa Comba, señores, e que usted me diga que formei parte do grupo ou do goberno co PSOE, si, e veu aquí o señor secretario general de Terra Galega a avalar unha cosa do goberno, pero mandaron ustedes ao carallo, vale? Con os de la lei. Explico, unha vez que estaba firmado, fixeron así, esta é unha verdurería. Entonces non me viene usted a decir, porque no mismo problema, vale, que tamén se dice, se comenta por aí, o mismo problema está dentro do grupo socialista Santa Comba. O dice, e sei o que día ser. Ora, voulle facer caso que diga ser? Jamás. Jamás voulle facer caso ao que diga ser. O que dice que a mí nunca me levou a ningún lado. E o que hai aquí é que a verdad por diante, en riba da mesa, e as cartas sobre a mesa. Vale? Non sei se quer que responda algo máis ou non. Agora, non mezclemos, xa te digo sempre, as churras e as meridas. E cada un ten a súa conciencia e pode criticarse, autogestionar, vale? Para decidir o que ten que facer. Que moitas veces hai equivocacións, sí, como temos equivocacións, o que ten libre de pecado que ten termina a caer, de acordo? Pero é moi fácil arrojar. Porque todo Dios aquí ten dereito a opinar do que está enfrente, menos dun mismo. Eu, con eso digo-lhe todo, non tenho moito máis nada que objetar nin que decir. Pido-lhe unha cosa, respeto mutuo. Respeten as miñas ideas, as miñas decisións conforme do respeto as súas. Simplemente, llanamente. E no político, en outra, aquí non hai política Santa Comba. Aquí estamos mirando con unha cosa moi sencilla, son en Santa Comba. Facer o mellor que se pode. Cos medios que temos, que non é fácil, Por lo tanto, é moi fácil, tirar a merda encima do enfrente, que a merda cambia, se tira para o enfrente tamén, vai-se tirar a ti tamén. Entonces,
Non tiremos. Vale, de acordo. Nada. Sí. Vamos a ver, non sei o que me ven contando. Non sei o que me ven contando que se Arquizo ou Vimianzo fai isto ou aquilo. Non escurro o bulto, non centre a atención no outro lado, non desvía a atención. E que o que fará no outro sitio, pois habrá que criticar tamén. E se eu estuvera ali, ou nós estuveramos ali, pois probablemente criticaríamos se conocéramos a fondo a situación, que non a conocemos. Digo usted, por exemplo, tamén respeto, ética e respeto. Acabo de decir que nunha cuestión personal, que é unha crítica política, vostede fai os seus actos, eu podo valorar de criticar os seus actos aquí dentro desta corporación, porque é por lo que estamos aquí. Ustedes mandaron a oposición. A oposición está para fiscalizar a acción do goberno e a acción dos demais. Por lo tanto, estamos para iso, para vigilar, e para fiscalizar, e para decir as cousas que están mal e denunciar. Estamos para iso. Eu non teño ningún problema personal con usted. Pero si estou ejercendo unha función que eu teño que ejercer. Por lo tanto, eso é o que estou facendo. E o seu transcorrido ao largo desta legislatura foi moi variante. Foi vostede buscando asento onde lle ofreceron. E isto é así. E agora o seu partido votou por deslealtade. E isto é así. Entón, que quere dicir? Pode contar outras historias. E non diga que nós temos un problema dentro do PSOE, porque é dentro do noso grupo, porque non temos un problema dentro do noso grupo. Temos un problema. Porque nós temos criterio distinto cada un. E eu non teño por que pensar o mesmo que o meu compañeiro, e non teño por que dormir na mesma cama que o meu compañeiro eu estou aquí non por os compañeros, estou aquí por unha ideoloxía. Sabe? Unha ideoloxía, cousa que parece que vostede ten así moi difusa. Pero aquí temos unha ideoloxía, ou por lo menos, no meu caso, con os compañeros, entendo que tamén, estou seguro que sí, é unha ideoloxía. É a ideoloxía socialista. Sabe? Liberdade, igualdade e justicia social. Esos tres conceptos. Sabe? Eso é o que máis se parece a miña maneira de pensar. Por eso estou en política. E non diga que non é político, está en política, está cobrando todo. Porque está en política, está en política. Por lo tanto, nós estamos aquí por unha idea. E se non estamos de acordo en todo o procedimento dun compañero, o poder personal dese compañero, dunha compañera, se non estamos de acordo, eso é secundario. Cando chegamos aquí, temos todos a mesma idea. A idea socialista. Por eso estamos neste grupo, e por eso non marchamos por este grupo. Por eso somos leales a este grupo, porque somos leales a nós mesmos, aos nosos principios. Non andamos bailando de un lado para outro a ver donde se está dando máis que outro. Sabe? Ese é o diferente. Nada máis que eso. Mire, señor Cabal, nin eu son a Luce, nin María de Toja, pero tampouco nin usted é Felipe González, nin José Pedro Sánchez. Entende? Son conceptos de vida, conceptos distintos. A ideología me parece moi bonita, e pareceme objetiva. Oiga, aquí todos conocemos almas, todos conocemos almas. Vale? Non teño moito máis nada. Os actos para nos Vale. contar. Nada máis que decir. Atado a exposición do primeiro punto, sacar os dos asimientos os dos escritos do señor Mejías. Febrero deste ano. Segundo punto, que modifica a composición das comisións informativas permanentes. Na mitad dos de 2016, a primeira corporación, antes de proceder a exposición do punto, dado que, como todavía precisamente estaban as comisións informativas definidas, non tuvemos a comisión informativa correspondente a cada un destes puntos. Entón, como ten que cambie desa comisión informativa, vamos a proceder a la votación da inclusión deste punto por punto de porque tamén a comisión informativa. Entonces, vamos a proceder. La comisión informativa non se pode convocar por... Vamos a ver.
Ahora mismo non están definidas as comisións informativas. Dado a raíz do primeiro punto, en donde aí ahora mismo había a raíz do 15 de febrero unha empresa porque había un escrito. Porque había un escrito, entonces habíamos o delito. As comisións informativas que estaban conformadas en contas que o señor Miguel non se podía conformar a comisión porque tampouco non estaría convocado. Entonces, dado de eso que non se podía convocar esa comisión en debida forma, as comisións como non caranse a posteriori, pero non para este tema se podía convocar, porque de feito agora vamos nos, o segundo punto do día vai a ser precisamente configurar a nova Constitución. Entonces, eso non pode ser. Nada, vamos a proceder, igual que nosotros os controlamos a ter que ratificaremos en los siguientes puntos a urgencia incluídos dentro do orden do día e vamos a discutir simplemente. Entonces, convocaránse a posteriori despois estas comisións informativas. Nos posteriores plenos que haxa, se son plenos que corresponden á comisión correspondente, a se dan conta desa comisión informativa, o se poden dar en outros casos. No caso de que non haxa a comisión correspondiente do tema que se vai tratar nos seguintes plenos, pois comunicaría esa de forma urgente. Entón, ahora mesmo que vamos a facer é votar a urgencia que temos de carácter e incluir no orden do día. Non estou seguro se é así ou non, pero si nese impasse entre que se presenta o abandono do grupo hasta que se constituye, pues a lo mejor aquí hai que convocar igual, pero non acudiría a persona que está nese impasse. Vamos a ver se non me gira a un proceso. Digo los extremos. Vale, máis que nada, vamos a ver, a Secretaría está mandando os proyectos e que se nos aproveita, por ben informar, e por actuarse como a lei e as consecuencias. En sentido. Entonces vamos a votar a inclusión deste punto de orden do día. Votos a favor? Saliu a frase igual. Ahora nos votamos. Espera, perdón. Chisco, votamos a favor. Disculpa, Nada. No sé si hay que claro, sí, porque somos. Votos en contra e abstencións. Vale. Nos vamos a proceder a lectura das outras abstencións. Este punto que é a modificación da composición das comisións informativas permanentes. Como acaba de decir antes, pois é unha plena da Corporación Municipal, na sesión extraordinaria que se había feito no 22 de xullo de 2016, aprobárase unha constitución de 4 comisións informativas, que son de Educación, Comisión Informativa Especial de Contas e Facenda, Comisión Informativa de Obras, Servicios e Urbanismo, Comisión Informativa de Benestar Social, Educación, Cultura, Xuventude e Deportes e Comisión Informativa das grupos do Pleno. En donde, a raíz dos grupos de gobierno que existían na Nogueira e de participación do grupo de gobierno municipal, pois a distribución do número de concelleiros integrantes era por parte do grupo municipal. Do PSDG serían 2 membros, do PP serían 2 membros e da Galega sería 1 membro. A raíz do escrito presentado o 15 de febrero deste ano, en donde facía o señor Meijeras declaraba que se pasaba un pouco no escrito, pois a proposta que se trae agora a esta pleno, realmente intentando que sea proporcional a representación dos comisións, a representación que ten ahora mismo cada unha das formacións políticas que temos no noso gobierno, pois o primeiro punto entonces que se trae deste acordo sería modificar a composición das comisións informativas en canto ao número, sacaríamos as firmas e señalaron que se traía un número de miembros que integran e formarían parte tal como se señala. Entonces, por parte do grupo municipal PSDG PSOE 3 membros, por parte do grupo municipal do Partido Popular 3 membros, por parte do grupo municipal de Integra 2 membros e no momento non escrito membro. O segundo, entonces, que este acordo tería efectos, bueno, que sería o mismo nas 4 comisións que se habían formado, entonces, en calquera das 4 comisións, sea de Contas da Facenda, Obras, Servicios e Urbanismo, Benestar Social, Educación, Cultura, Xuventude e Deportes, ese punto de pleno que se van a fazer en 4 comisións existentes e 4 comisións que se mantenden, o que se varía, como digo, é un número de membros. Entonces, este acordo terá efectos inmediatos de asociación polo pleno, sen perjuicio de caso de aplicación reglamentaria, e que os grupos políticos designarán o voto a posterior mediante un escrito asignado polo seu vocero e dirixido a alcaldes, que son os que representan a cada un nestas comisións informativas. Entonces, señora Caño. Sí,
Sí. Pois mire, non hai moito que decir. Se o señor Mejía dá este paso, pois evidentemente hai que reformular a cuestión e hai que recompoñer as comisións informativas. Ben, aquí, vostedes, falando das comisións informativas, vostedes, cando fixeron a moción de censura, en xuño de 2000, a moción de censura foi en maio de 2016, e en xuño de 2016 crearon estas catro comisións, e entonces estaban compostas por distintos membros de Terra Galega e máis do PP. Pero, o 4 de 2016 modificaron vostedes, o PP modificou os membros das comisións, porque os concelleiros pasaron a cobrar as súas dedicacións, e vostedes modificaron os componentes das comisións informativas, de tal maneira que en todas elas, nas 4 comisións informativas, tanto na de contas como obras, como servicios sociais e asuntos do pleno, pois os integrantes do PP resulta que son a señora Pose e o señor Juan Carlos Pérez. Os dous, os únicos integrantes de todas as comisións. Son os que se van a enterar de todo. Os demais xa non... O de obras non ten nada que ver con obras, e o de contas, bueno, de contas será vostede. Pero os outros xa non ten nada que ver, o deporte non ten nada que ver nas comisións, en fin. Que, bueno, que modificaron vostedes a cuestión ao seu gusto, que modificaron para cobrar, básicamente. Ben, estive mirando, porque me parecía un pouco excesivo que houbera 9 membros da corporación, unha corporación de 13, que houbera 9 membros nas comisións informativas. Parecía un pouco excesivo, pero bueno, sí que leí bastante acerca deste asunto. Resulta que si todos teñen dereito, porque estaba en duda, porque todos os grupos, según a lei de base do régimen local, tamén o regulamento orgánico de funcionamento dos concellos, pois venen a decir que todos os grupos teñen dereito a estar representados nas comisións informativas. Pero claro, entón, un tránsfuga, por decirlo así, pois que se pasa aos non adscritos, os non adscritos non é un grupo, é pois alguén que saliu do partido, non está en ningún partido, por lo tanto, os tránsfugas non son considerados un grupo. É dicir, non adscritos non son considerados un grupo. Neste caso, o señor Mejía non sería considerado un grupo. Entón, había esa controversia de si tiña dereito a estar ou non estar nas comisións, a formar parte das comisións informativas. Entón, bueno, realmente xa digo, a lei de bases do régimen local e o ROC din que os grupos teñen dereito a estar, pero os non adscritos non din que teñen dereito a estar. Entón, houve, por lo que parece, non sei se León ou para lá, como Alicante, houve un conflicto deste tipo, unha persona que se saliu dun partido, e o partido denunciou a esa persona para que non pode formarse parte das comisións informativas. E o Tribunal Constitucional, no ano 2012, dictou que os non adscritos sí tiñan dereito a formar parte das comisións informativas. Como concelleiro, cada concelleiro sí ten dereito. Pero tamén di, sin que esa cuestión, o sea, o feito de formar parte das comisións informativas, supoña melloría económica ou política. Entón, non estamos en desacordo ca proporción. A proporción, a verdad que non estamos en desacordo. Perdón. Vamos a ver. Aquí pasan dos cosas. Non estamos en contra de que forme parte da comisión informativa, pero sí que se van a dar casos que dio o Tribunal Constitucional, que non se debe dar, que van a ter mellores políticas e mellores económicas. Porque, vamos a ver, o PSOE ten 5 concelleiros, obtivo 38% dos votos. O PP ten 5 concelleiros, obtivo o 32% dos votos no 2015. Terra Galega tiña 3 concelleiros, obtivo o 24% dos votos, que son 1.560 votos. Entón, a representación na comisión antes era do 20%. É dicir,
nunha comisión de 5 membros, un é o 20% e dous é o 40%, é dicir, 40% de PSOE, 40% de PP e 20% de Regalía. Agora, tal como fan vostedes, nunha comisión informativa de 9, o PP, o PSOE terá 3, terá o 33%, o PP terá 3, terá o 33%, Regalía terá 2, terá o 22%, e o non escrito, sí, non me dixo nada, non? Perdón. E o non escrito terá o 11,1%. Que quero decir? Que onde antes está Regalía tiña o 20%, agora vai a ter o 33%. É dicir, bueno, de Regalía máis o non escrito. É dicir, isto é políticamente que, digamos, unha melloría. E desde logo económicamente. É dicir, os señores Mejillas estará en todas as comisións, e antes creo que estaba en unha, ou non sei se en unha ou dúas, creo que en unha, creo que estaba o señor Pacar en unha, vostede en outra e o señor Cancela en outra. Entón, agora vai estar en 4 comisións, por lo tanto, vai ter unha melloría económica tamén. Entón, aí é onde está a nosa discrepancia. Como xa se vai acabar a legislatura, que creo que isto non teria de terse feito, se vai a quedar máis un partido, xa quedaba igual, deixaba acabar isto, non sei se ten que ser así, pois ben, vai un partido, xa vai a quedar, deixaba acabar vostede a legislatura e non temos que andar con esta terra, porque ao fin de contas que traer estas cousas ao pleno é unha serie de historias para ao final se cada non convocar ninguna comisión informativa, non sei, uno por momento, se cada. Bueno, ainda que nos diga vostede que vai a convocar unha serie a posterior, as que lle corresponderían a este pleno en concreto. Pero, bueno, igual sí. Pero, bueno, van a saber favorecidos, cousa que, pois, o Tribunal Constitucional di que non debe ser así. Por lo tanto, bueno, non sei aquí, a verdade que tiñamos pensado as termos porque non é relevante unha cousa ou outra. É dicir, un pouco as comisións hai que constituídas, hai que constituídas, non queda outra. O señor Mejillas dou ese paso, pois hai que constituídas, pero non deberían supoñer melloría política en representación, nin melloría económica. Entón, non sei como se resolve eso políticamente, pero estaremos atentos ao que pase. Señora Cancela, algo que decir? Eu non tiña por que facer nada, nem presentar escritos, nem negociar, nem me pasar o voto non escrito. Acabo de decir usted, que usted pense, é por unha persona humana, Deixe-me decirlo, claro, pero tamén teño que opinar sobre os meus atos. O que se dixe ao principio, lamento por esta situación, e por este ter que remodelar todas as comisións. Non era a minha intención, pero a alegría é o que ten. Eu sinto, de verdade, non vou entrar en repartos de todas as comisións, como se non tiene que estar ninguna comisión. Hasta ahora todo non tampouco non me importa estar de todos, non? Non é a cuestión esa. O que pasa é que por lei hai que facer. E a lei, ni na FAO, ni na FEI, que está en escrita para facer que os secretarios ponen que se dará as cousas claras para facer esa distribución de forma que teñen que facer. Nada máis, non? hai que facer por lei o seu abandono do seu grupo, por lei. Pero usted que dijo, de que eu abandone a Regalía? Eu estamos falando do que sucede. Está usted dicindo que por lei está obligado a facer isto. Eu digo, non. Que estamos obligados por lei a facer isto. Unha vez que presente o escrito. Claro, pero estou dicindo que usted non estaba obligado a abandonar o grupo dos Carregaleiros, ou sí? Estaba obligado por lei a abandonar Carregaleiros, que é a consecuencia de ter Pero temos que decir que nas miñas decisións éticas ou personales ou políticas vai usted intervir. Pero entón non diga que é unha cuestión de lei, non diga que é por lei, No, por obligación legal. Entón diga que vostede tomou esa decisión e non diga que non lle vota por lei. Unha vez que presente o escrito, lógicamente hai que facer unha remodelación das comisións. Claro que sí. Por fin, o que dixe. O que dixen eu antes é que non tiña que haber tomado esa decisión
vai quedar mal partido xa. Pero vai ter que máis llegar. Pero o problema da súa apreciación é unha apreciación personal súa, non é miña. É a miña coherencia, é o que me dicta. Entende? O sentido común é o que me fai dar ese paso. Non o que me di vostede vou facer. Igual que usted é libre de facer o que usted quira. Cada que teña a ver facer, se quer facer, se non quer facer, non fa. Agora, agachar a orella, non. Por estruturas piramidales, non. Baixo ningún concepto. E aí me verá usted en todos lados. Esa é a diferencia. Ideología súa, a mí. Son conceptos distintos. Entende? Entonces vamos a proceder a votación. Perdón, invisible. ¿Sabe poder explicar por qué é ese reparto que se fixo? O sea, sabemos que para manter a proporcionalidade, pero en base a cal proporcionalidade. Porque, claro, hai matemáticas que regulen exactamente as varias que se poden utilizar. Non sei se fui a señor secretario, non sei quen tomou a decisión, simplemente se poderes explicar. Fácil, como que a raíz do número de membros, lo que decía o señor Miguel, el porcentaje de votos que tiene cada voto. Bueno, por cada partido. Claro, non tería lógica que ahora o señor Miguel, el solo, que deroga a representación das comisións informativas, que realmente sería pois o 50% de Terra Galega ou un tercio do que sería a vosso número de votos. Entón, unha persona sola que se separa dun grupo se consideraba a nivel xurídico que debería de ter que realmente esa forma se quedara solo e as outras comisións se mantiñan igual, pero non era lógico que o Partido Socialista quedara solo dos membros de unha comisión con o número de votos que había sacado e unha persona que se pasou un poco escrito tuviera a representación, porque realmente teria estaría representado por 50% dos votos en función do voto e non tiña sentido. É máis que nada proporcional. Si se valorou as melloras políticas ou económicas, pero bueno, en certo modo, muitas veces non se poden ponderar todos os valores e dar conforme a unha representación estructural. Que se todos. Procedemos, por tanto, a votación, votos a favor do acordo desde seguir unha proposta que se trae ao pleno para que quedan existidas as comisións informativas. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. O terceiro punto sería admitir o trámite de práctica presentado ao orzamento e desestimada procedendo a aprobación definitiva do orzamento. Por mismo tema que está en su comisión informativa, vamos a proceder a votación de lo que sería a discusión deste quinto punto de sesión extraordinaria deste pleno. Entonces, votos a favor para que se incluya este terceiro punto do día. Votos en contra. Non houve comisión e abstencións. Perdón, é que estaba pensando que falaba da comisión outra vez. É que digo, claro, que como houve unha comisión... Sí, abstención. Non sei, é que como hai que votar todas as cousas no punto tamén, por certas isas. Sí, abstención. Pois eso, realmente son as cousas que non realmente incluídas na mesma votación. Por un lado, admitir a trámite a alegación presentada no orzamento, e desestimar, e proceder, entonces, por tanto, a aprobación xa definitiva do orzamento, dos presupuestos. Efectivamente, presentouse o proxecto dos presupuestos na sesión extraordinaria do plenario do 6 de febreiro. Perdón. Imos a votar. Os dous xuntos non pode ser. Agora, a misión a estimación presentada a inclusión. Imos a votar a mentira trámite primeiro que despois a resolución ou a admisión, supoño. Son dos puntos da mesma decisión. Imos a votar dos veces, verdad? Non, vais a votar unha sola, entón se incluye Isto non ten sentido, mujer. Pero Vamos a ver unha cousa, admitir a trámite e despois debatila, e despois tomaremos a decisión que se tomar. Vostede non teñen que votar e non se podemos votar. Non me diga que temos que votar unha cousa máis a outra ao mesmo tempo. É dicir, votamos dous sentidos de voto con a mesma mano. Non, eso non pode ser así.
Ese é o seu punto de vista, non é o noso. Ya, eso es totalmente irregular, eso non pode ser así. Son dos puntos de orden. En las redes todo se admite, toda a vida se fixo así. No, vamos a Toda a vida se fixo así. Primeiro admítese alteramente que o informe interventor di que está debidamente presentado por persona habilitada para hacerlo, por lo tanto, hai que admitir alteramente, e logo despois se denega ou desestima, se desestima ou se ten en conta esa reclamación, é outra opción. Non me digo de muchas as cousas porque son totalmente perfeccionistas, non me diga iso. Pero se esa valoración é que é tercermundista, Pero, por favor, aquí totalmente falta de razón. eso É totalmente falto de sentido común e de razón, eso nunca se fixo. Unha cousa é que valora usted o sentido común seu, e outra cousa é o que, según o ROF e a decisión dos servicios jurídicos deste Concello, se trae este pleno precisamente perfectamente proposta. A mí me gustaría preguntar aos secretarios se poden votar xuntos, porque unha cousa é admitir unha alegación e outra cousa é votar o sentido. É dicir, se estima ou se non se estima, porque eu podo admitirla e podo dicir que considero que ten que ser estimada. Entón, non vou a votar as duas cousas no mismo voto, non me parece, non? Más a lo orden do día. Votamos si admitirlo. No orden só o punto, está ben, o orden do só o punto e o desestimalo ou non desestimalo e a proposta que se trae da alcaldía. E ustedes aceptarán a proposta da alcaldía votando a favor ou en contra. É moi fácil. É que eu non sei por que se dá voltas ao que é coherente que está non traía a trámite propuesto. admitir unha, entón non vamos a votar a admitir, xa vostedes dan por feito que admiten e despois só votan se sí ou se non. Eso é o que vamos a É que é a sacar. súa interpretación. Eu non tenho a proposta, e a proposta ainda está por ler. No momento que a proposta, ustedes a valoran e non se decidirá que lo sentido. Pero no a proposta que se no trae, salimos a proposta, señora alcaldesa, no salimos a proposta, se atraemos leyes a la casa, e nos decimos que sí, a admitir, e decimos que non a desestimar. Eu ahora mismo vou ler a proposta e tenemos o turno de palabra para debatirla. Decimos que sí, admitilo, e decimos que non a desestimar. Pero ese cousa... Entón, como quero que votemos as dúas cousas xuntas? A ver, sí e máis non, como quero que votemos? Pero que está mismo, se non admiten, é porque realmente están Nos admitimos, sí o admitimos, pero non a desestimamos. Pero é cousa súa, non é cousa miña. Pero eu non vou votar as dúas cousas. A proposta trae... Eu quero votar as dúas cousas. Usted vota a proposta da alcaldía. A alcaldía, eu dirijo o pleno, eu trago as propostas deste pleno. Ustedes admítense a realmente votar o que se trae a proposta, porque a proposta está feita por a alcaldía, respaldada por o servicio jurídico, en donde trae conocimiento perfectamente da legislación e as decisiones que se tienen que tomar. A proposta traes aquí, poden a presentar. Ustedes podrán debatir e votarán o que consideren en consecuencia, pero non temen que debatir o que traigo ahora mismo, que vou ler ahora mismo a proposta da alcaldía, porque la que ustedes traigan na casa, que me parece moi ben que é normal que teñen que fazer, como todos os miembros da corporación, pois, como te iba dicindo, o día 7 de febreiro trousose un pleno extraordinario onde se puso a aprobación inicial dos presupuestos xerales deste Concello do 2000 para o ano 2019 en exercicio. Foi publicada no BOP o 12 de febreiro, en donde a partir de aí aviso un prazo de exposición pública de 15 días hábiles para presentar as alegacións correspondientes. Efectivamente, no prazo destas alegacións, foi presentado un escrito unha reclamación presentada por don Juan David Vilas con o registro 733, en donde cabe aclarar que si ben este Concello, como di no escrito, como di usted moi ben, que temos obligación precisamente de dar cobertura a todas as necesidades de nosos veciños, tanto en conto a saneamientos como en canto a abastecimiento como en calquera outras necesidades primarias, tamén quero decir que precisamente se reitera a jurisprudencia e incumprimento que hai que asustarse ás capacidades económicas que ten este Concello. Entón, efectivamente, este Concello, responsabilizado das necesidades das 17 parroquias que conforman o noso Concello, pois levamos xa dos plans de obras por parte que fondos que nos traen para facerlas por parte da Diputación, en donde no 2016 ustedes mismos pois levaban a cabo o que era cometer a segunda fase da traída da Pereira, que se había cometido na anterior legislatura do Partido Popular a primeira fase, que era levar a agua de toda a Pereira. Ustedes propuseron a segunda fase, que era a agua da Pereira distribuída nunha parte. Nos agora, na seguinte pos, pois decidimos distribuída na outra parte. Este ano levase a agua de Castriz
pois a agua que se demanda nesta alegación destes vecinos levaránse en outro proxecto de obra e non precisamente se terá que incluir en este presupuesto, estes orzamentos deste ano que nos consideramos que realmente cubrían as necesidades das 17 parroquias e proporcionalmente esta mesma decisión podían haber ustedes tomado cando ustedes estaban gobernando, pois en vez de levar agua de Pereira podían haber ustedes levado a agua de Grisoa. Considero que a agua de Grisoa vai ser unha realidade igual que vai a ser a agua de Bazar ou a agua da Pereira pois, en Fontecada, en Balmeira, en Castells, sei agora, ou no Busto. Desde o goberno pois, temos a obligación, por supuesto, de asustarnos realmente as necesidades de todos os 17 parroquias, pero asustando tamén un pouco a capacidade económica que temos, dado que somos un concello pequeno, xa me gustaría a mí ter o capital suficiente para poder abastecer e sanear as 17 parroquias, todas as iránse facendo proporcionalmente en este momento. Por iso, é unha decisión política adaptando, sendo en unhas ocasións que se anotarán os investimentos en unhas parroquias, e noutra vez, pois en función dos orzamentos, se repartirán os recursos para outras parroquias. De feito, que en este caso, os beneficiados dos investimentos deste tipo de obras deste ano, por conta das anteriores a Pereira, están en Compras de Castell, e que iso aportaralle un futuro, como a resto das parroquias que estaban se contemplaron, tocaralle nun futuro. Dado isto, considerando estas solucións, vamos, en primeiro lugar, sí que se admite a trámite, pero decimos que vamos a recitar a reclamación presentada por don Juan Sisto Vilas con número 733 do 6 de marzo do Concello, quedando aprobado definitivamente os orzamentos para o Instituto 2019. O sea que sí damos de trámite, pero consideramos tramitarizose e consideramos recitar simplemente por unha cuestión de lógica, de capacidade económica e de responsabilidade para todos os nosos veciños. E o segundo, por que se trae deste acordo, sen encaixar que proceder á publicación correspondente ao bendito orzamento resumido por capítulos de goberno, todo ello segundo se establece na normativa vigente remitiéndose posteriormente copias á Alianza Autonómica e máis ao gobierno. Ora, señor Camaño, sí que temos un turno de palabra para facer a correspondentes apreciacións que consideramos. Moitas gracias. Mire, o planteamento é tramposo, porque claro, si despois estas noticias salen na prensa ou chegan aos veciños, a este veciño en concreto, máis aos demais que o que están reclamando agora, chegan, pois resulta que van a decir vostedes que o Concello votou en contra da reclamación, o sea, de admitir a reclamación, non? Cousa totalmente incorrecta. Isto é disparatado de todo isto, en fin, non sei que servicios jurídicos se poden haber certificado ou avalado esta decisión. La verdad que non o sei. Pero a mí, falando de servicios jurídicos, aquí o que temos, nos o que temos é un informe de intervención do 8 de 3 que ven a decir a reclamación está presentada en plazo hábil por personas que legitimadas. É dicir, está dentro do plazo e que a presente esa reclamación está legitimada. Por que? Porque non se dota a partida dos superestarios suficientes para dotar de un servicio básico obligatorio por parte do Concello, como é o abastecamento de agua. É dicir, por lo tanto, está dentro do plazo e ten sentido que ten o motivo da presentación é correcto. Por lo tanto, hai que admitila, que é o que di o interventor, hai que admitila. Por outra parte, temos unha certificación da Secretaría en donde di que foi exposto ao público durante 20 días no Parlamento, etc. Bien, pero o que non temos é que vostedes se están dicindo que van a rechazar, porque están nese punto, o que non temos é un informe xurídico que nos diga de maneira fundamentada, fundada en dereito, que nos diga por que se rechaza esta reclamación. Non temos un informe xurídico, é dicir, sabe vostede máis que os xuristas. Aquí é vostede na súa proposta que decide que xurídicamente vai se facer así. Quen di iso? A proposta da alcaldesa. A mí gustaría que o dixera o servicio xurídico, que o dixera a señora secretaria. Un informe de secretaría que dixera
desestimas esta reclamación por tal e tal e tal e tal fundamento xurídico, contradecindo ou rebatindo os puntos da lei de base da réxime local e do ROF que din que o abastecimento de auga é un servicio mínimo, básico, obrigado para o Concello. É obrigado. Ben, isto é así, pero vostedes, saben vostedes máis que os xuristas e con todo, que todo. Pero para ir ao asunto, para ir ao asunto que se chama un asunto que é fundamental, o tema do informe xurídico que non existe é fundamental. É dicir, o rechazo da desestimación desta reclamación que ven fundada na Lei de Base do Réxime Local e en o ROF debería ser desestimada por un razonamento xurídico. Non é. É por un razonamento da señora alcaldesa, porque a señora alcaldesa lle dá allá. Non porque o diga ningún xurista. E ben, como é o problema da auga de Grixoa, de Armán e de Espasantín? Digo ustedes, o podíamos ter feito nós. Eu non lle digo que se pode facer todo ao mesmo tempo e que haxa que centrarse exclusivamente nunha cousa, pero sendo a auga como ven sendo, e como vostedes saben perfectamente que Grixoa tiña un problema de auga, saben perfectamente, porque estuveron ali os operarios municipais tamén participando nesa obra, por decirlo así, de outros veciños das paredes que estaban facendo outros veciños. Entón, agora resulta que a auga parece ser que é escasa. Pois había escasez, claro, que se fai unha obra porque non hai auga. Sempre non fai obras porque sí. Facían obras ou novas captacións porque non hai auga. Se non hai auga, e aquí houve un conflito, de feito hai unha denuncia de medio ambiente, e houve un escrito presentado aquí, uns veciños presentaron aquí en novembro, presentaron aquí unha solicitud de abastecimento de auga para Grixoa, Armán e Espasantín. Dado que o depósito de Durrede está moi preto deles, é dicir, non hai moitos kilómetros para chegar ali, pois é bastante razonable que si os da Pereira, os de San Cristóbal, de Durrede, de Ribeiro, e os da Pereira, e todo o demais que se pretende estender, pois ten dereito a auga, pois tamén teñen os veciños de Grixoa, de Armán e de Espasantín, ali non me faga falta, pero máis si xa temos a rede de abastecimento se temos o lado xa. Entón, digamos que é unha cuestión de voluntad política, non é tanto de moito dinheiro, sino de voluntade política. Entón, vostedes non teñen a voluntade política de facelo simplemente, porque vostedes teñen conocimento de que fai máis de un ano de que ese problema existía, e vostedes non atenden ese problema nin nos plans de obras do post-19, nin nos orzamentos, nin siquiera nos orzamentos do 18 que se aprobaron ustedes en agosto do 18, pero bueno, xa non vamos a ir tan atrás, non? Pero aprobaron ustedes en agosto o presuposto do 18, aprobaron ustedes en decembro o post-19, el plan de obras con 1,5 millón de euros da Diputación, e aprobaron ustedes en febreiro os orzamentos de 2019. Ben, pois en ningún deles se le ocurriu atender esa demanda dos veciños que vostedes estaban vendo, estaban ali presentes coas máquinas ali na vía pública tamén. Non se le ocurriu atender esa demanda destes veciños. Vostedes teñen outras prioridades. Vostedes, por exemplo, agora aquí nos orzamentos de 2019, no que é na partida de investimentos, pois teñen vostedes aquí unha serie, teñen vostedes, a máis salen na prensa, por so mesmo, que teñen vostedes 642.000 euros en investimentos reais. Ben, pois mire, deciden vostedes, por exemplo, diz que ten, porque din vostedes que ten 8 millóns de euros, pero van a ter 6 ou 7 anos. Pero, din, en investimentos reais, por exemplo, apontei así o máis importante, ou máis voluminoso, por decirlo así, din vostedes que ten 54.000 euros para a Estrada de San Salvador, cousa que non é certo, porque ese dinheiro xa lle corresponde á Estrada de San Salvador, porque tiñan 200.000 euros e vostedes quitaron e agora ten que repoñerlos. Non, pero bueno, están aí facendo golpes e están facendo golpes.
outras prioridades. Reformar cantinas, tirar edificacións existentes, teñen outras prioridades. Non os servicios mínimos básicos obligatorios, como é o servicio de abastecimento de auga e a evacuación de augas residuais, que é obrigatorio para concellos, en todo caso, pero vostedes teñen outras prioridades. Entón, efectivamente, é unha decisión política. Non é unha cuestión de diñeiro, como vostedes nos van a decir, que nos acaba de decir aquí que isto é unha cuestión de diñeiro, prioridades, unha decisión política, capacidade económica, menos se falaba vostede destas cousas, pero o que é unha decisión política. Vostedes teñen as prioridades, e dentro das súas prioridades non está a auga de Visoa, nin de Armar, nin de Espasantín. Ese é o que teñen vostedes, é o que teñen que decir por ahora. Señora Meijeras. Eu simplemente decisión política lógicamente está para facer. O mesmo que digo usted, a decisión política tuvo o seu momento. Entonces, lógicamente, os servicios básicos hai nos que dar a todos, e a cada un dos vecinos da Tacoma. Pero habrá que ir priorizando. Por qué? Porque a capacidade de gestión económica dos vecinos da Tacoma, ojalá que deras, para pôr todo a funcionar, que seríamos todos maravillosos. Seríamos todos Césares, ou dioses. Pero a verdade é que é distinta dessa. Entonces habrá que ir facendo as cousas conforme estiran a habrá que estirar a mano. Digo, ojalá que no futuro breve pois esas previsións se cumplan todas. Nada máis. Pois sí, teñen que decidir. Bueno, sabe iso de Tarragárega non ten nada que decir. Non sei, o político de Tarragárega non ten nada que decir. Non ten nada que decir de todo o que pasa. Pero vamos a ver, señor Miguel, aquí estamos en todo para que diga a súa posición. Aquí estamos en libertades extremo-democráticas. Usted quere ser inquisidor desta sesión plenaria. Como? Usted quere ser inquisidor desta sesión plenaria e puño usted que cada punto. Por favor, contesten e nada máis. Eu teño que decir o meu parecer en cada punto. Sí, pero respecto aos temas do segundo pleno. Está allá, este punto, Usted a auga de Visoa. E ademais, non ten nada que decir Usted si Tarragárega. quere opinións personales, as di fora do pleno. Estamos falando de agora Son opinións personales, son opinións políticas. Un grupo político que esta corporación non ten nada que decir. Non ten nada que decir acerca do Está visto que é unha decisión. Isto tratando. non ten turno de partido. Isto realmente é unha decisión política. Como usted mismo, é que parece mentira que usted mismo diga e se contradiga. Porque estaba dicindo que era un problema legal. Despois reconoce que non é un problema legal, que é un problema político. E usted mismo di que non se pode facer todo ao mesmo tempo, que non dá tempo todo ao mesmo tempo. A ver, aclárese. Que nós non atendemos as necesidades económicas ou de agua deste concello. É unha mentira como unha casa. Vamos a ver, realmente, sí, hai problemas de agua en todas as parroquias, nas 17. E foi unha pena que ustedes non acometeran esa agua, amén, porque así se estaban ustedes contentos. Non sei por que no seu plan de obras non dan agua, xa, foi unha pena. Efectivamente, fai falta agua en Vilar ou en Visoa, están ahora mesmo co proxecto. Ese proxecto, se temos deficiencias hai que subsanalas, é o que se está facendo. Se ahora de repente hai outra xente que quere facer outro proxecto do trago, pois se fará en tiempo e forma. É claro que é unha cuestión non tanto como política como económica, porque ustedes já respondín que Dios queira que tuveramos cartos abondo a facer as 17 parroquias con 17 traídas e 17 saneamentos, pero é unha cuestión de forma e de orden. E esa agua vai se levar no seu día a parroquia de Visoa, e bueno, a parroquia de Visoa como Lujares en concreto, que non pide, son Lujares de Armán e Visoa especialmente, pero non por eso vamos a discriminar ao resto de Lujares que estén ao lado e que realmente que se pode levar, porque é unha cuestión de coherencia e de servicio aos 9.000 e pico habitantes deste concello. E xa lle digo, estivemos axudando a xente, porque resulta que non é só Armando e Visoa Espasamín, que non neste verano, sino no verano anterior, con moitas deficiencias de agua, en donde para dar cabida a todas as necesidades, chegou a Protección Civil a estar repartindo en 100 e pico hogares deste concello agua, cas motobombas, para desta forma esa xente ter cubiertas as necesidades. Porque somos un grupo de goberno responsable que donde cando nas traídas non teñen capacidade alguna, pois aproveitamos todos os medios que temos neste concello para poder levar agua a esas viviendas. Si máis, vamos a proceder a votación. Non me dou turno. Xa lo quitei porque xa... Pero por que non me gusta o que vou decir. Entonces vamos a proceder... Non ten turno de palabra. Vamos a proceder a votación en donde se admita a trámite
trámite, pero se rexeita a reclamación presentada por don Juan David Sisto Vilas, e, asimismo, no segundo punto, onde se procede a publicación correspondente do dito orzamento dos señores capítulos, tanto no voto como logo mandarle copias a Comunidade Autónoma e a Administración de Estado. Votos a favor. Votos a favor. Non sei se non votamos. Votos a favor. Quero que está a favor de que? Estamos votando os A grupos. favor de que? Votos a favor A favor de que? do que leín. Votos en contra. Nós votamos a favor da Votos en contra. e en contra da desestimación. Acabo de ler unha propuesta. Pois nós votamos en contra da desestimación Non e a favor da non dá lugar a admisión. ese tipo de votación. Aquí, os acordos plenarios, a propuesta é miña. Ustedes votan a miña Pois propuesta. nós, Si queren, e se non, definamos o voto. sin sentido non Votos votamos. en contra, votos en contra. Votamos. Non votan en contra. Votamos a cousas sin Votos a favor. sentido. Non Non votamos se a define. cousas sin sentido. Moitas gracias. Pasamos ao terceiro punto, ao cuarto punto. Declarar de especial interés ou de utilidade municipal para concluir circunstancias sociais, culturales e prácticas artísticas sobre o fomento do emprego todas aquelas construccións na que se desenvolven actividades agrarias, ganaderas e forestales pertenecientes ao sector primario a profesión da planificación turística con efectos de 1 de xaneiro. Como decíamos antes, os outros asuntos, dado que non temos dictamen de inclusión informativa, vamos a votar a inclusión deste punto no orden do día. Votos a favor de que se incluya este punto. Votos en contra. No día se está. Votos a favor. Vamos a votar. Abstencións. Vamos a ver. Hai unha excepción nada máis. Os outros Este punto xa está no. Moitas gracias. Abstenciones. Unha sola. Pero acabo de decir, incluir ese punto no Unha sola. Patricia Belo. Pero o outro votamos. Pero no outro non votamos. Que non Acabo de decir, incluir ese punto no do día. Bien, nos cuestiones da... Con data do 28 de julio do 2018 publicouse definitivamente a modificación e redacción integrada da ordenanza do imposto de bens inmuebles na que se recolle que gozarán dunha bonificación segundo os tramos definidos daquelas construccións nas que se desenvolvan actividades agrícolas, gandeiras ou forestais pertencentes ao sector primario e que se sean declaradas especial interés ou utilidade municipal para concluir circunstancias sociales, culturais, históricos, artistas ou de fomento de emprego que justifiquen tal declaración. A bonificación referida establecese nos seguintes tramos, definidos en función da porcentaxe ou peso que o bens obxectos de bonificación, construccións dedicadas total exclusivamente a actividades bonificadas, teñen en referencia ao valor catastral total de imóveis segundo a referencia catastral. A graduación da porcentaxe de bonificación aplicarase de seguintes porcentaxes de bonificación. No primeiro tramo, entre o 0,94 e o 99%, farase o 12,5% da bonificación, cando a edificación constituya entre o 25 e o 99, con o 99% do total da construcción farase o 25%, o terceiro tramo que corresponde entre o 50% e o 74,99%, a construcción farase o 27,5% da bonificación, e no cuarto tramo, en donde sería un total de superficie entre o 75 e o 100%, faríase o 50% da bonificación. Presentadas as solicitudes con data anterior de 31 de dezembro de 2018 e examinada a documentación polos servicios técnicos municipales, quere acabar por parte do Pleno a declaración de especial interés ou utilidade municipal de todas as actividades relacionadas coas solicitudes presentadas e que se estimen favorables polos servicios municipales segundo o informe que consta no expediente emitido a tal efecto e desestimar aquelas que non reúnen os requisitos para obter dita bonificación. Por lo tanto, o que se trae ao pleno sería, en primer lugar, sería estimar todas aquelas expedientes que presentaron a documentación de acordo ca tabla que teñen ustedes adjunta. En segundo lugar, conceder a porcentaxe de bonificación calculada en función das porcentaxes ou peso que ven os bens obxecto de bonificación que teñen a referencia catastral total de inmoble referencia, que son o estado que teñen eles. Terceiro, desestimar precisamente as solicitudes por falta de documentación ou por calquer outro motivo que se causa, que se indica en ese informe. E o cuarto, comunicar este acordo á Diputación Provincial. Señor Camaño, ten o seu turno de palabra. Sí, moi ben, moitas gracias. Pois mire, teño aquí algumas dudas. Vostedes, aquí nos puntos estos de desestimar, vamos a ver.
Entón, a mí chama a atención, non sei se ten explicación, non podo explicar. Nalgúns puntos de non presenta documentación, o sea, alguén que fai unha solicitud non presenta documentación. Bueno, non sei, se fai a solicitud, o normal é presentar a documentación, pero cousa é que haxa que, bueno, seguida ou, en fin, haxa que buscar ou asesorar, decirle, pois mira, pois eu para isto, pero depois hai outras cousas que din, o suxeito pasivo está fallecido. O fallecido non veu presentar aquí unha solicitud, o sea, non as admito, todo isto son desestimacións por esta razón. Entón, o suxeito pasivo está fallecido. O suxeito pasivo fallecido non veu aquí a presentar as solicitudes, simplemente. Ese familiar teria maneira de certificar ou acreditar a súa vinculación con ese fallecido. Non parece moi normal, é dicir, como se a cousa fora moi atropellada e se decide desestimado porque podía ser preciso non está presentada a documentación de atención, pero eso non parece normal. Alguén que hai varios, que non é así decir, podía pasar en un, pero en moitos, que o suxeito posible está fallecido. Que, bueno, pues, alguén presentaría a documentación e ese fallecido terá maneira, o sea, o presenta a documentación terá maneira de acreditar a súa vinculación con o fallecido. É dicir, non parece unha cousa insabable, pero hai moitos así. Entón, bueno, chamamos un pouco de atención, non sei se imos estar con todo, entonces hai que sacarlo adiante, e díganme tamén, descoñezo, se estamos dentro do plazo, ou se o plazo remata xa, para que estas bonificacións sean efectivas no recibo deste ano. A ver se é así ou non, non sei. Si ten un plazo determinado para que vostedes notifiquen o censo do IBI coas súas bonificacións a Diputación Provincial para que pase a cobro este recibo. E logo, despois, unha cousa moi curiosa, cando vostedes nos venderon as excedencias destas bonificacións nas ordenanzas municipales que se modificaron alá polo mes de maio, creo que foi o mes de maio, o ano pasado, pois fixeron vostedes estas bonificacións. E vostedes veñenos vendendo as grandes excelencias de esta cuestión de que vostedes deciden baixar os impostos. Non hai máis mentira que as medias verdades, non? Porque vostedes, como que baixar impostos a unha explotación gandeira que antes non estaba pagando nada, e agora está pagando algo que vostedes, como moito, lle van a reducir hasta o 50%. E como se vai vender que lle están baixando os impostos? Porque vostedes reduciron un punto o tipo, ou un punto non, unas décimas, o tipo, que previamente, que antes non estaba considerado, e agora sí. É dicir, antes non se pagaba por unha explotación, por unha explotación gandeira, e agora sí que se paga. Bonificado 50%? Sí, en algúns casos, en poucos. Pero antes non se pagaba nada. Entón, non digan que llevan os impostos a xente, porque eso non é así. Díganle vostedes, además, mire, nos imos a votar en contra deste punto, porque, mire, non presentamos aquí unha moción varias veces en donde vostedes votaron en contra. Claro, nos presentamos moción aquí para reducir as explotacións gandeiras e agrícolas, porque son de interés para esta comarca, fundamentalmente Santa Coloma agrícola e gandeira. Como son de interés municipal, pois nos solicitamos que se fixera un 95% de bonificación ás explotacións agrícolas e gandeiras, e ademais se reducir o tipo do imposto da contribución, imposto de bienes inmuebles, por no rústico, que era do 0,65, nos decíamos que se baixara ao 0,3. É dicir, non só bonificar o que había que pagar, sino que ademais que se le aplicara un tipo inferior, é dicir, que se cobrara un porcentaxe inferior a eso. De tal maneira que podamos decir que realmente queremos fixar población no rural
de tal manera que podamos decir que podemos pisar población rural para que a cuestión de gandeiría e agrícola teña ou non teña persuídos, por lo menos, que sea un poquinho máis fácil, un poquinho máis amable. Pero non, ustedes a iso votaron en contra. Ustedes, como moito, para todas aquelas explotacións que dedican o 100% das súas edificacións, a cuestión gandeira ou agrícola, esos terán como moito o 50% de bonificación na contribución. Pero claro, antes non tiña nada, agora ten o 50% en eses casos. Aqueles, o 50%, aqueles se dediquen todas as súas edificacións a esa actividade. Pero, sin embargo, na cuestión urbana, vostedes sí que aplican un 95%. Si ven que, claro, aplicar un 95% de bonificación para a xente, ou digamos, para os ricos, por decirlo así. Porque, claro, quen vai a ter unha bonificación de 95%? Na contribución urbana, aquelas empresas que teñan actividades, pois, de interés, que vostede dirá que son os de interés, ou de interés especial do Concello. Eso xa o encaminará vostede. Claro, eso é facultad da señora alcaldesa de decir que son de interés municipal especial. Pero, a verdade é que todo isto, vostedes probablemente ni siquiera o terían feito. O que pasa é que dixeron desde o PP que se tiñan que adherir ao plan, ao proxecto, plan Doing Business da Xunta de Galicia. Bueno, a Xunta tamén era cegada. Tamén a firmou a CEGAR, además a Xunta. E ven a decirnos que pola súa adhesión para adherirse ao plan Doing Business da Xunta, por eso tenemos que facer este tipo de bonificacións, porque nos opinan. Entón, vostedes simplemente, polo feito de que lle pediron ao seu partido, pois decir, a máis adherirse, que supostamente despois os concellos adheridos a este plan de Doing Business parece ser que van a ter unha discriminación positiva, é dicir, que van a ser favorecidos ou ter prioridade frente a outros que non estean, pois en canto a subvencións e historias, non? Pero, pois non é. A ver se vostede tenga un éxito, xa que vostede fixo o que lle mandaron, pois a ver se ten algún éxito en canto a beneficios por parte da Xunta de que lle subvencionen, pois non sei, unha planta depuradora ou unha mini planta depuradora para a zona da Raña Rica, a ver se ten a ben. Parece ser que non tuveran a ben. Tempo atrás, cando vostede solicitou, se nos confirmou aquí que non é así, que non lle concederon esa subvención. Entón, bueno, pois a ver se por lo menos se fai nota, muller. O sea, que vostede fixo a súa parte da cuestión. E bueno, e despois... Moitas gracias, señor Cuí. Sí, pues pase que... Terminaros en 10 minutos de conmigo. Señora Mejías, tenemos que preguntar. Desde logo son unha este normal. O ano pasado, cando se planteou a rebaixada de impostos, eu fago, pero cando tuve a oportunidade non fixeron ninguna modificación, ni plantearon ninguna modificación do IBI. Que ten que ver con o Doing Business co IBI? Que ten que ver? É que ten que ver iso coa bonificación das exportacións agroganadeiras e máis forestales do Concello de Santa Cruz. Señor Rama, non ten nada a ver. O único que se aproveitou é modificar unha vez que temos a modificación do IBI, igual que o ICI e a IAE, non? Ou modificarlas todas por culpa do Doing Business. Pero aproveitando a conjuntura, tamén se modificou e a rebaixar os impuestos, cousa que ustedes falan moito de boquilla, pero pouco practican. Non de ver, claro. Non de ver, Patricia. Pero entendes, é moi fácil. Como que o home baixamos de 0,65 a 0,50? Pero non vou baixar. Ou non? Non rústico. Non é unha baixada, señor. Sabe o que significa iso? O 12,5% ou máis, ou o 0,65 ou 0,50, calcule usted. Calcule, de baixada, calcule. Entonces, eu digo, hai 52 explotacións que se benefician desta baixada de impostos, desta bonificación, cousa que ustedes,
seu grupo, en concellos, van a 95%. Eu vou dar un retroceso, sabe por qué? Porque incluían as bonificacións as casas e todo. Cousa que non se pode facer. Me explico? É que as bonificacións sean máis maiores fora do núcleo rural, núcleo urbano rural, é que sean as construccións no núcleo rústico. As bonificacións son maiores. Sabes por qué? Porque o coeficiente de participación catastral normalmente afecta ao 75% do valor catastral. Ese é o problema, que non é outro problema. E solamente estás supeditado, según os jurídicos, as teorías jurídicas, a facer unha valoración, a unha bonificación, un concepto, non en varios, como se pretendía facer. Pero moitas veces as intencións non están chegando nunca como queres, non como se pode facer. E adaptándose sempre á legislación vigente. Ahora, non sei se é mellor ter 50 ou ter nada. Ou se é mellor que as agroganaderas pagan o 50% e as outras actividades de talleres tamén que están instaladas e outras empresas de servicios que están instaladas no medio rural non cobran nada, non se bonifica nada. É éticamente correcto, é políticamente correcto. Iso que as decisións políticas moitas veces hai que sopesalas, hai que decidirlas e apostamos, efectivamente baixar os impuestos e ainda eso molesta. Efectivamente facemos bonificacións ás empresas agroganaderas, eso tamén molesta. Non. Habrá aquí cos pasos e dando os pasos asentados para conseguir os objetivos. Que moitas veces o que se pretende non é o que se alcanza, pero ojalá que fora todo jalo. Pero supoño que 52 explotacións están beneficiadas e despois o resto por falta de aportación de documentación. Vamos, amigo, decir, vamos a ver, cando ti faz unha tramitación, unha solicitud, unha subvención ou do que sea, terás que aportar unha documentación. Se non poden aportar a documentación, pois terán que pôr os medios ou facer as tareas administrativas ou de registro ou de herencias pertinentes para que iso sea así. Pero non será culpa tamén dos servicios administrativos do Concello de Santa Comba. Digo, non sei, nada máis. A primeira fase da súa intervención, como ten dito a señora Miguelas, precisamente por iso un serie de grupos de xente que solicitou esta reducción, pero non é un problema político o feito de que esta xente presente na documentación, non é unha decisión do grupo de goberno, é unha decisión de que hai unha serie de documentación que se requiere para ser efectiva esa reducción, que se non se presenta adecuadamente como cualquier subvención ou cualquier outra propuesta, iso ten que se estimar. E non é unha culpa política, é unha culpa administrativa, burocrática e técnica, entón os políticos aí non decidimos para nada. Non intente de manipular un pouco todas estas decisións, que non é toda a política, en un ayuntamiento non é toda decisión política, tamén as decisións políticas e técnicas e administrativas. O único que se veu que no seu goberno xa se pagaban estes impuestos que ustedes non fixeron nada por reducirlos. Cando presentaron ustedes a moción, pois precisamente, cando nós xa tínhamos editado un estudio, pois se lle dixemos por iso ya desestimamos. E vamos a ver, ustedes están de acordo con isto, considero, que van a votar en contra, que ya hablaron todos os vecinos de Santa Comba que lle votan en contra de que se reduzcan, porque sabe que pasa? Cando ustedes trouxeron un plan de obras, cando eu estaba na oposición, a mí igual non gustaron esas obras, pero voteinas a favor, porque un plan de obras é para os vecinos de Santa Comba, non para o Partido Socialista. Sí que votei a favor, sí. Menos unha propuesta que traíamos do PAI, que consideramos que era unha barbaridade, e ustedes non quixeron admitir, preferiron que nós votáramos en contra o PAI, simplemente o PAI, e non admitir a nosa propuesta, porque, xa te digo, van por os seus intereses, non por os vecinos de Santa Comba. Eu creo que sí que é interés. Perdón, que non está no seu turno de palabra. Estou falando no meu turno de palabra, e cando estaba na oposición, eu votei en contra dunhas obras que eu non estaba de acordo, pero si eu votei a favor dunhas obras, perdón, que si non estaba de acordo, porque ao fin e ao cabo, a min que máis me dá que este ano se arregle un camiño reduce e pagando na Pereira, se ao fin e ao cabo todos fan falta, e o mellor, se eu teño os criterios, os teño os outros, os bebidos son os seus criterios, porque o importante é que as obras son pos vecinos, non son por grupo de política, e que
si un, porque a pediron se fai antes, igual que o agua da man, si ora pediron estes veciños, pero antes a tiñan pedido da Pereira, neste ano de Castriz, pois se lle está dado o seu turno. Mellor ustedes ten unha estimación e non outras, pero nós gobernamos pos veciños, non pos intereses políticos. E, ao fin e ao cabo, é unha reducción en beneficio dos veciños, que eu, ainda que estivera na oposición, non se me ocurriría votar en contra, porque esa reducción non é para mí como Partido Popular, é para os meus veciños. Que non é unha reducción, é outra, sí, pero vai ser unha reducción que é real, que se non se aproba neste momento, nunca chegaría a ser real. Señora Meije, ou señor Tamayo, Disculpe, Teresa, que se preguntábamos antes, que te preguntó... sí, perdón, eso sí. O caso de presentación é A bonificación vai precisamente, se o pleno se fallose, é porque ten que estar presentado antes do 18 deste mes, para que desta forma, presentando as nós, aprobadas en pleno, estas referencias, todas estas temos que presentar antes do 18 da Diputación, para que desa forma xa podan ter efecto retroactivo desde o enero deste ano. Por iso, a urgencia deste pleno. Bueno, pois, mire, señora Mejías, contradices a vostede, que ten que ver o do inbusiness, e despois que o do inbusiness obligalle a modificar. Foi o que dixo. O primeiro empezou por decir que ten que ver o do inbusiness coa modificación dos... Sí, pero ao mesmo tempo despois dixo, son lapsos, non sabe? Son lapsos, a veces, pode ser. Non, vamos. Pero son lapsos, o subconsciente vai por un lado, nos queremos por outro, o subconsciente vai por outro, en canto se relaja, di o subconsciente o que vostede non quería decir. Total, que, sí, no, aquí que sí que ten que ver, o todo inbusiness, usted o acaba de confirmar, o todo inbusiness sí que ten que ver coa relación, coa bonificación destas, sí, acabo de decir vostede, sí que o dixo. Que nos molestan as bonificacións? Pois mire, pero vostede dice a señora Garcesa tamén. A nos molestanos que só sea o 50% de bonificación para as explotacións agrocanteiras. Nos queremos o 95%. Perdón. Queremos o 95% de bonificación, non o 50%. É o que plantexamos nós cando presentamos a moción varias veces, en onde vostedes votaron en contra. Entón, a nós molestanos o 50%. E vostede di o 65% baixamos o 50%. Pero, si non, se pode considerar o tipo 0,65 da contribución rústica, vostedes pasan ao 50%. Pois nós queríamos que todo eso, o 0,5, 0,65, vostedes pasan ao 0,50, que é o mesmo que decir o 65% de reducción ou o 0,50. E nós queríamos o 0,3, sabe? Nós queremos o 95% de bonificación e o 0,3 como tipo. É dicir, se aplicamos un tipo a un valor, o 0,3 vai a ser unha cantidade inferior ao 0,5. E logo despois, ese resultado, facemos unha bonificación do 95% e quedase moi reducido. E quedase como estaban antes esas edificacións. Claro, porque a contribución rústica de Santa Coma, cando viñeron a regularización catastral, a contribución rústica en Santa Coma era 60.000 euros. 60.000 euros ao ano. Pois isto foi no 16, cando viñeron, vostedes estaban confundados, non? Claro, con nós xa non estaba confundados. De que ano era a ordenanza do IBI? A ordenanza, pois non sei de que ano era, era o 0,65%, de que ano a ordenanza do IBI? Unha cousa son os valores por aquí, bueno, non creo que convenha entrar en estas disquisicións porque a xente non perdese con estas historias. Pero nós, se votamos en contra de isto, a bonificación do 0,50 é porque queremos o 0,95. Sabe? Perdón. A bonificación do 50% queremos o 95% de bonificación. E queremos un tipo do 0,3, non un tipo do 0,5. Por eso votamos en contra. Por insuficiente. Vale? Por insuficiente. Que non lo fixemos antes? Claro, é a excusa que teñen ustedes. Non levamos agua a ningún lado porque nós en 8 meses nós teñemos que haber arreglado o desaguisado que ten o PP desde fai 20 anos, 25, me parece que llevan gobernando o PP.
en Santa Comba. Entón, nós en 2 días tínhamos que haber arreglado todo iso. E os veciños son moi fácil de explicar. Queremos máis planificación. Non tan pouca planificación como ustedes aquí. E además, outra cousa, o impuesto de actividades económicas. O impuesto de actividades económicas, por si non lo saben, Muchas gracias, señor Camarón. solo para Señora Mejías, o que supera 1 millón No, perdón, no terminó su turno de palabra. Señor Camaño, terminó su turno de palabra. Señora Mejías, Recorde, señor Camaño, que a ordenanza do IBI estaba en vigor desde o ano 2004, donde os tipos de dos coeficientes eran o 0,75 e o 0,40%. Vale? E as empresas especiales, a bonificación por 95%. Entonces, desde esa fecha non houve ninguna modificación. Estuvo o tempo. Estuvamos antes do que ustedes presentaran, escoite un momento, señor Camaño, antes do que ustedes presentaran a proposta, a moción donde se pedía a bonificación do 95%. Sabía un largo trayecto corrido de estudio como se podía facer. Vale? O que se fixera a modificación do IBI de unha forma conjunta, porque tamén naquele momento coincidía o Doing Business, non confunda usted o Doing Business ca modificación que se fixo tamén do IBI, porque tamén o Doing Business afectaba o ICIO e o IAE. Entende agora, señor Caballo? Entón son conceptos distintos. Agora, usted terá que dicir tamén ao resto dos vecinos de Santa Comba que ten empresas, bares e outras empresas de servicios, porque a uns sí e a outros non. Terá que explicar usted. Eu non sei, ojalá que ninguén, pero teña miñas dudas, incluso, escoite, teña miñas dudas. Teña as miñas dudas. As miñas dudas. E que incluso se ustedes estuveran gobernando, teña miñas dudas serias de que fixera unha baixada do IBI en Santa Comba. Moi serias. Moi serias. Ustedes saben perfectamente por que yo digo. Pero bueno, aparte de eso, se usted está en contra, non sei, se usted está en contra, volvo a repetir, se usted está en contra da bonificación e a baixada de impuestos a toda esta xente e a que quedou fora por falta de presentar documentación, vote en contra. É o que ten que facer. Porque falan mellor, se fan mellor, bueno, pues pasan a por este falan ustedes. Porque parece ser que aquí somos todos uns negados. E o que facemos todas a Bartola. Así, a mellor postura. Pois non, amigo. E para tomar esta decisión non son fáciles. Non son nada fáciles. E María sabe que tuvemos moito tempo mirar estes problemas. Moito tempo. E sopesando moito. Entende? Non é así a Bartola. Todo aquí non se fai nada a Bartola. Digo-te sinceramente que é o que usted quere decir. E non é así, amigo. As cousas ten o seu peso. E hai que tomar decisións. E, lógicamente, son decisións políticas. Sí, son. Por desgracia. Pero tamén é unha decisión política que usted, neste momento, voten en contra destas bonificacións. Falan, se queren prudente, falan, eso está. Pero tamén te digo, explique ao resto da xente, ao resto das empresas de Santa Comba, bares e actividade económica de Santa Comba, que están aí, porque non fai unha baixada de impostos tamén. A todos, Todos os negocios de Santa Comba, IBI cero. Falo, digo, a ver se é creíble. Digo, hai que favorecer o rural? Sí, amigo, claro que sí. Hai que aumentar o rural? Sí. Pero ten que haber un equilibrio. Sabe o que cabe o equilibrio? O equilibrio presupuestario. Hai que ingresar para poder dar servicios. Porque se non ingresan non hai servicios. ¿Me explico? Entonces, habrá que axudar a todos da mellor forma que se poda. Agora explique usted tamén ao resto de vecinos. E di que esta xente que está aquí que non estás a favor da baixada de impostos, da bonificación que aquí se expresa. Nada máis. Señor Camaño, non me palabra que se vou contestar eu. Efectivamente, parece ser que sí, que eu xa non estuveron moito meses de traballo de goberno, estuveron xa 12 meses ou algo máis. Non podían facer todas as obras que fai falta neste concello, porque sempre digo que somos un concello moi grande,
que en donde realmente non se pode facer ejecutar todas as obras que se necesitarían ao mesmo tempo, como decía usted, efectivamente. Pero esta decisión xa que estaban interesados, parece mentira que no seu ano de gestión non houberan tomado en conta. Mire por donde, que precisamente cando este grupo de gobierno empezamos a interesarnos por a reducción do IBI, aí é que nos tedes presentar a moción, que claro, como está unha oposición para quedar ben, la presentamos como que el PP la está preparando, vamos nosotros a presentar unha impresionante, del 95, claro, porque está unha oposición que saben que non se vai a levar a cabo, pois claro, é porque lle votamos en contra, porque nós estamos facendo unha de forma racional, equitativa e que se poda aplicar, simplemente. E agora é decir non por non, pero un non político que lle supón que 52 personas que si realmente lle fixéramos caso a ustedes quedarían sin esta reducción. Sin máis, pasamos a votación. Votos a favor, votos a favor, votos a favor. É diferente. No, esta é a realidad, votos a favor. Votos en contra, 52 personas reducidas. Que é moi diferente. 52 personas que somos criterios que deberían ser. Muchas gracias. Pasamos polo tanto a discutir o último punto, que é un reconocimiento extrajudicial de crédito o primeiro reconocimiento extrajudicial este ano 2019, que vamos a proceder, porque xa que carecemos do dictamen da Comisión Informativa, vamos a proceder a súa votación, para incluir definitivamente na orden do día. Votos a favor. Votos en contra. Abstención non dá lugar. Tráese a esta reconocimiento extrajudicial dúas facturas que se chegaron a tramitar adecuadamente no seu día, os exercicios anteriores están precisamente por elo pendientes de aprobación. O total das dúas facturas que se traen neste reconocimiento extrajudicial é de 20.880,75, que é necesario aprobar e traer precisamente este reconocimiento extrajudicial precisamente para cancelar así as deudas correspondientes deste concello que ten con esas dúas empresas correspondientes, dado que ese servicio ou suministro que figura nestas facturas foron realizadas de forma efectiva. Simplemente o que se trae aquí é realmente pagar a esos dos correspondientes empresas proveedores unha deuda que por algún outro motivo se respectou neste concello, pero que dado que está o servicio realizado debían nacidos de pagar as obligacións que se teñen. A proposta é, en primeiro lugar, aprobar esas dúas facturas cuyo importe son de 20.880,75, entón sería unha factura de 68.000, de 68 euros con 75, e outra segunda factura con IVA incluído de 20.812, en total, como decía, 20.880,75. Tras aprobación destas facturas, a proposta que se trae sería que tal reconocimiento de créditos esa con cargo a partida do orzamento vicente, e en tercer lugar, a aprobación deste gasto que deu lugar a as anotacións contables e presupuestarias que supón o definido pago destas facturas. Señor Camargo, que nos opinión para... Sí, moitas veces. Di vostede que non sabe moi ben se traspapelou, non sei que, se traspapelou, que non sabe moi ben o que pasou con isto. Pero vamos a ver, mire, digo yo, mire, o decreto 268 do 7 de marzo de 2018, un contrato menor por 12 meses a esta empresa que se chama PW Advisory and Capital Services, que no paseo da Castellana en Ina que diga pues más bueno, pero no debería decir el paseo da Castellana. Y entonces emiten unha factura. Vostedes contratan esto en marzo de 2018, un contrato menor por 12 meses. Obxecto, auditoría da xestión dos servicios do ciclo integral da auga e alternativas da xestión no Concello de Santa Comba. Partida orzamentaria de 161.2.799, fondos propios 20.302. É dicir, que vostedes tiñan consignado unha partida para esta factura de 20.000, neste caso son 20.812,
traspapelou a outra da 68 porque é de fecha de emisión de factura 22 del 10 de 2016. Crear servicios culturales, isto son unha serie de libros e tal. Bien, esa pudo ser traspapelar, son 68 euros, e a factura foi emitida 22 de 10 de 2016. Que paga xa agora. Pero esta, da auditoría do ciclo integral da auga, que xa nos contará logo onde quero concluir esa auditoría, que vostede di que estamos facendo un traballo de campo para o ciclo integral da auga, en donde se iba a saber as necesidades da auga de todo o concello e íbase a ter unhas propostas de si xestión privada, xestión pública, ou sea, a propia administración, ou contratada. Que é o que nos pode decir acerca de isto? Si acaso viron as deficiencias de auga, precisamente, que estábamos falando antes no punto anterior, no outro anterior dos orzamentos, a reclamación dos orzamentos da auga de Lixoa, precisamente que conclusións sacou esta empresa, que ademais que tiene unha factura o día 30 do 11 de 2018. Se metira unha factura o día 30 do 11 de 2018 e había unha partida orzamentaria consignada para eso, que é o que pasou? Onde está ese dinero? Ese dinero estaba aí reservado, esa partida estaba reservada para pagar de esta xente. Esta xente metió unha factura o día 30 de novembro e vostedes din que se traspapelou, que non sei que, non sei o que pudo pasar aquí. Aquí pode ver que vostedes non tuveran dinero, claro. Entón, claro, se está dicindo tamén o interventor. O interventor está dicindo, o informe de intervención, está dicindo que non se respeta o principio de anualidade orzamentaria, que teria que coincidir con o natural, que este proceder, estes créditos orzamentarios fora do orzamento son irregulares, porque non siguen o orzamento orzamentario, e además perxudican os proveedores. E ademais, que sería impensable, digo o informe interventor, a existencia de obrigas de pago que carezcan de consignación presupuestaria. É dicir, estaría dicindo que hai que pagar unha factura que non se consignou, para que non se consignou o dinheiro suficiente. Cousa que non é certa, por outro lado, porque sí se consignou. Está no decreto. Entón, a ver, que nos explica vostede? Que nos explicará vostede como se traspapelou, porque se traspapelou ese dinero tamén, entón, ou que realmente que o que pasou, que non nos explicou o que pasou. Está dicindo que o interventor está dicindo que é totalmente irregular, que había unha partida orzamentaria para isto, aplicada para isto, e vostede di que non sabe o que pasou. O dinheiro estaría aí, a factura estaba aí, pois non nos explicamos. Ou acaso colleron o dinheiro por outra cousa, para unha festa por aí que tiña máis prisa. Algo non previsto. En fin, estamos falando de 20 minutos. Pero que isto é irregular, e vostedes non nos dicen. Obviamente, o dinheiro para pagar nada máis. Explíquenos. Díganos de paso, si ten a ver que conclusión sacou, en resumo, que conclusión sacou esta empresa en canto ao ciclo integral, que, por certo, supoño que este informe estará a disposición dos competentes. Que a mí gustaría poder ter unha copia das conclusións deste informe, non sino do informe. Pero sí, me gustaría saber que é o que, porque estamos falando, entonces ten que existir un expediente, un informe, xa que pagamos, ten que existir un informe. E ese informe, pois, eu desde logo quero ter acceso a ele.
vostede intente levar a cabo esas obras necesarias, ¿sabes? Para a próxima legislatura. Moitas gracias, tenemos máis que decir. No. Señor Miguel. Sí, Bueno, vou a decir, supoño que os traballos que están feitos habrá que pagarlos, non sei se están feitos, non, me imagino que sí, estaba o decreto que usted di. Acaso hai unha diferencia con Galibar e Consulti, que sí, máis ou menos o mismo precio, e non deixou nada feito no Concello de Santa Comba, e con esa xente non pasa nada, todo é real. Que a xente que traballa e fai o estudio integral, señores, aquí sempre hai dúdas por todos os lados. Primeiro, está estirando para decir, non nos acordamos do pasado tampouco, señor Camargo. Non. Eu de eso non teño constancia de vostede. Non ten constancia de... non ten constancia de que había nos indicando usted estaba gobernando. Sí, pero... Sí ou non? Señora Sí ou Miguel, non? señor Camaño xa terá tempo de contestar, non se preocupe. Entonces, amigo, é dicir, se os traballos están feitos, habrá que pagarlos. Ou con Galibar non se fixo da mesma forma. Acaso non se fixo da mesma forma? Pouco máis teño que decir. Moitas gracias. O que temos ahora o pleno precisamente non é dar conta de explicar o proxecto, sino que precisamente a aprobación da factura. Efectivamente, hai un decreto, había unha retención correspondente no ano 2018 e unha factura que se xubera a pagar no 2018 se iba con cargo precisamente a esa partida. Si realmente houve unha irregularidade no procedimento administrativo, eu asumo, porque todos nos equivocamos, todos temos alguna forma de error, pero a realidade é que según por alguna cousa non se pagou do ejercicio 2018 a pensar de que sí, efectivamente, hai un RC, hai unha factura, pero esa factura hai que aprobarla e hai que pagar, dar unha orden de pago. Se non se dá a orden de pago dentro do ejercicio correspondente do 2018, pois habrá que dar a orden de pago dentro do ejercicio 2019. Se unha factura do ano pasado, por ano pasado non se pode traer, hai que facer un reconocimiento extrajudicial. Bien hecho sea, porque de alguma forma hai que darlle curso para pagala. Non me supón que se os cartos estaban nunha partida para pagar a factura e non se utilizaron para esta partida, onde están os cartos? Están onde teñen que estar, no Concello, que gracias a Dios a boa gestión deste gobierno chegamos a ter un remanente positivo que recuperamos, non cando estaban ustedes que era un remanente negativo, da boa gestión é de onde se sacan as realmente resultados. E non se predica con palabras, predícase con feitos, que é o que fai este gobierno, porque a usted gusta moito acusar, facer políticas, de onde están os cartos, que se en festas, as festas fan falta, as obras fan falta, a agua fai falta, os estudios fai falta, non como dicía aquí o señor Amijeiras, algún contrato que ustedes fixeron con alguna empresa en donde non hai ningún primeiro informe, a pesar de haber gastado esos 18.000 euros máis IVA, en donde se gastaron 20.000 euros para nada. Aquí sí que temos un informe en donde nos dan as pautas que se poñerán en ejecución a este gobierno ou o gobierno que estea posteriormente e quen estea gobernando, señor Miguel, sí, porque penso que pasaron as eleccións. E se que pasaron as eleccións será o pueblo que decide, non vai a ser usted, eso está clarísimo. E non se trata de facer aquí política, porque se lle digo, falase moi ben, pero a política non se fai con palabras, a política faise con obras, con gestos, con remanentes positivos, e traballando por todos os veciños de Santa Comba, non facéndolle a 52 veciños que, según ustedes, non terían esa reducción. Eso, este grupo de gobierno está para traballar. E, sin máis, vamos a proceder a votación deste asunto. Non dá lugar a segundo turno de palabras. Non dá lugar a segundo turno de palabras. Votos a favor do reconocimiento extrajudicial do crédito. Votos a favor do reconocimiento extrajudicial. Votos a favor. Votos en contra do reconocimiento extrajudicial. Non era menos inesperable. Non dá lugar a votos nulos. Por lo tanto, será por terminada la sesión extraordinaria del pleno de hoy. Muchas gracias a todos los asistentes y buenos días.